Cambados estrea este sábado a súa nova aposta enoturística. O Salón José Peña acollerá a primeira festa do Albariño de inverno, unha cita herdeira da cata de escumosos que cumpre xa a 7ª edición. Durante os anos pasados viñamos celebrando que serían catas comentadas por os adegueiros que participaban nas primeiras edicións e o ano pasado nos propuxeron un pouco cambiar o formato, reconfigurar a actividade e pensamos entonces en darlle unha nova perspectiva e organizar o que sería algo similar, replicar o que é a festa do Albariño de verano, pero no mes de decembro. Na cita participarán 8 adegas e unha marca de escumosos. Dende as adegas destacaron a importancia destes eventos para promocionar un produto de calidade, pero pouco coñecido. Agradecer a las autoridades por poner de nuevo en valor todos los espumosos gallegos, que creo que hacía mucha falta su presencia en el mercado y potenciar no solo la calidad de los mismos, sino darlos a conocer, que hasta el momento estaban como un pouco en segundo plano. Sabemos que a época de Nadal é unha época que, para o público final, é un motivo para acudir a un evento como o que imos a ter este vindeiro sábado, e creemos que se pode axudar a comunicar máis se cabe a xente que hai escumosos de Albariño. Dende a organización agardan que sexa un éxito e que a aposta cambadesa axude a desestacionalizar o turismo. É moi fácil facer unha festa o 15 de agosto, o 8 de agosto, aproveitándose de alguna maneira de que o turismo xa está aquí. O realmente complicado e apostar é por facer festas que atraian o turismo, como pode ser a festa do marisco ou a festa gourmet ou esta mesma. A partir dos 2,50 € os asistentes poderán probar todas as marcas presentes na cita. Ademais de estrear formato, aposta tamén polo carácter solidario. O recadado nas vendas das copas destinarase a Galicia AME. Como facemos tamén na festa do Albariño de verano, vai haber unha madriña ou unha pregonera que vai a ser Merchi Álvarez de Galicia AME, e que na venta das copas de cristal, todo o que recaudemos, todo o que ingrese o Concello de Cambados por esas ventas, que cada copa de cristal vai a custar 2 €, o vamos a destinar íntegramente á causa de Merche e de Galicia AME. No Salón José Peña verá tamén 2 food trucks con produtos galegos e o programa inclúe a actuación do violonchelista ruso Vladimir von Litvik do grupo pontevedrés Galifunk Brass e unha demostración do momento do degüelle na produción do escumoso da man de Luis Padín. Durante todo o evento haberá unha zona habilitada con xogos e vixiada por un monitor para os máis cativos.